Os veciños de Médico Vallina concentráronse na fin de semana nesta rúa para reivindicar a construcción dun parque nesta zona da cidade. "Xogar non é un luxo, é unha necesidade. Señor alcalde, necesitamos un parque. Os nenos de Médico Vallina queremos xogar", son algunhas das reivindicacións que puideron lerse nos cartéis cos que os residentes da zona sinalizaron a futura zona de xogos. Y aquí la zona esta de Lérez y Médico Vallina en concreto está bastante abandonada, sobre todo a nivel de los críos. Yo veo mucho por ahí a Lores que sale en la televisión, que va a Tokio y vende el modelo de ciudad, no sé, del ciudadano, ¿no?, de andar a pie, pero en esta zona de aquí de Pontevedra, del municipio de Pontevedra, no llega esa teoría. Os veciños lembraron que o concelleiro nacionalista Luis Bará xa lles prometera no ano 2015 a construcción deste parque infantil. Tanto aquí detrás para hacer un parque infantil y ahí hacer unas pistas de fútbol y de baloncesto y tal, multiusos, pero nada, a día de hoy nada. Y ya están los terrenos estos, eran de Adif y ya están cedidos al ayuntamiento, según dicen. Unha movilización apoiada tamén polo PP, quenes teñen claro que volverán a levar a pleno esta reivindicación veciñal. Y pasan los años y estos vecinos, estos niños siguen creciendo y muchos crecen sin tener un parque. No es tan complicado poner un parque aquí, el papeleo está todo arreglado y nosotros lo que vamos a hacer es llevar una nueva moción al pleno del Concello de Pontevedra para pedir que de una vez estos niños puedan jugar y tener un parque donde jugar en su barrio y cerca de sus casas. La verdad es que el alcalde de Pontevedra está claro que una vez más está dando síntomas de que está desconectado de Pontevedra, ha desconectado de Pontevedra y Pontevedra necesita un alcalde conectado con la ciudad y este señor, el alcalde de Pontevedra, está muy desconectado de su ciudad. E unha movilización onde tamén estiveron presentes os representantes da Marea, Anxo Senén e Manuel Fontán, quenes reivindicaron un plan xeral por barrios e por parroquias de parques e instalacións deportivas, co fin de que todos os veciños da cidade conten cos mesmos privilexios e servizos sen importar a zona onde residas.